Esta piscina consumía moitísima enerxía, era moi complexo poder mantela polo enorme custe que tiña, sobre todo custe enerxético, e agora está unha piscina do século XXI. En su momento, tuvemos que adoptar unha difícil decisión, que foi a de pechala, pero o compromiso que era de buscarlle unha fórmula para tratar de reabrirla, a verdade é que dedicamos moitísimas horas, non? Horas, horas e horas de dedicación, visita de técnicos, visitas de empresas, e ao final démoslle atopado o enfoque, e grazas, neste caso, á Deputación de Pontevedra, grazas á iniciativa da súa presidenta, e acolléndonos ao Plan Repón, fomos capaces de arrancar o que era, neste caso, a rehabilitación da mesma. A piscina da Cañiza vais a convertir un referente para todo o condado para Danta. Non é unha gran piscina para Cañiza, é un exemplo das cousas ben feitas para toda a comarca.